Rosa, vente aquí. Pero unha vez non levas un. É unha oferta, non, é un ano, pero dixeron. Metido los pantalones. Me quito los calcetines. Y yo me quito la braga. Tío Polo. Eu quero ligar, quero mocear. De carnaval con filosofía, con cosas de coco, eu quero falar de carnaval en outro día. Lígame, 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 lígame no carnaval. Lígame, guapo mociño, que en Couso quero casar. E dixen: "Mirad as miñas chuletas". Atención, señores, digan todos, amigos. Vive el señor don Enrique Gómez como natural de Santa Eulalia de Oza, residente en esta parroquia, su señora suya y toda su familia. ¡Viva! ¡Viva todo su mayor aprecio! ¡Viva! ¡Viva nuestra unión! ¡Viva! Yeah. Viva el señor don Luis Pequeno como natural y vecino de esta parroquia, acompañado señora y toda su familia. ¡Viva! ¡Viva toda la gente, su mayor aprecio! ¡Viva! Atención, señores, digan todos amigos. ¡Viva el señor Roberto Barreiro! Barreiro como natural y vecino de San Miguel de Reyes, acompañado de toda su familia! ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! ¡Viva nuestra unión! ¡Viva! Un saúdo para todos os da cole parroquianos. Un saúdo para todos os da cole parroquianos. Imos cantar o entroido, imos cantar o entroido, imos todos os anos. Ai, ai, ai,. pouco, ímonos meter un pouco cos que mandan, que é o normal. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Seremos alcalde de barrio sen ningunha votación. Seremos alcalde de barrio sen ningunha votación. Elixeuno López Campos, elixeuno López Campos, os desde do corazón. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. A bailar. Según me puxeron dedo, por entero súa gracia. Según me puxeron dedo, pode ter a súa gracia. Para os veciños de Couso, para os veciños de Couso, eso non é democracia. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Alto quen vai! Alto agudo correo! Detén a túa carreira! Non ves que che se acaba o couso e chegas a outra fronteira? Para mí non hai fronteiras, nin tampouco para os meus cabalos. Cando vou ás mozas a San Xorxe, subo por riba dos valos. Ai, ai, ai. Cala a boca, rapaz, e deixa de electricar. Tes a lengua moi aguda e imos xa recortar. Salide xa do medio e deixádeme pasar. Da parroquia de San Xorxe nos imos conquistar. Ti non conquistas nada, e menos esta ciudade. Ti non te vas nese cabalo se eres menor de edade. Eu contigo non discuto, porque non vale de nada. E non che pego un tiro, porque non pagas nin a bala. Vale, macho! Chama ao teu superior que veña a parlamentar, porque senón esto, amigo meu, non se vai a terminar. Veña aquí, meu xeneral. Veña usted ben preparado, que nesta fronteira hai un home cos collóns moi ben plantados. Vale, vale! Quen vos dou permiso pra cortar a carretera? Estades mal da cabeza ou vindes de borrachera? Retire esas palabras, general de pouca monta, borracho ibas ti onte ou non te das de conta? Eu doume conta de todo, tamén de verte pasar. Táseme acabando a paciencia e á merda te vou mandar. Non vos acordou de min en todo o ano pasado, nin a caixa nin a farmacia, nin a barra nin ao supermercado. Trataremos de que iso nunca volva a suceder, pra que estas dúas parroquias se volvan a entender. Abriremos as fronteras para que poidas pasar e se algún familiar tendes, o poidades visitar. Chocaremos os bastóns, como é a tradición. Viva San Xorxe máis Couso e vós todos en reunión. Bravo! Quen é este rapaz que teño aquí diante? É fillo de mamá ora ponante. Eu son Pedro José Ribeira. Esa petina que ti tes, ten cuidado con ela, non vaia que en ti lle pipí asovía a cremallera. Para. Para. Fuerte ahora. E non quero discutir. Se quero calceiteiro, e como ya teño, que cagaste. Agora. Chamemos aos nosos jefes, que veñan a Palomenta, e cando veña teu irmán, no peteiro baixará. Bravo! Gustaríame saber por que non nos deixades pasar. Nós solo queremos acabar a festa para ir xogar. A primeiriña das cousas que tendes que comprender: para xogar no campo da festa non se pode ter mal perder. Eu non son como ti, vanche sendo horas que o sepas. Eu non che acordo que de pequeniña me sacabas as muñecas. Ti eras moi caprichosa, sempre o querías todo, pero o que non che gustaba nada era o caldo de repolo. Eu contigo non me entendo. Chamarei ao meu superior, porque estou vendo que as cousas van de mal en peor. Tamén vou chamar eu ao xefe da miña banda, porque isto xa parece unha auténtica parranda. Tome empezando a poñer un pouquiño nervioso. Sei que queren comer os conejos ao raposo. Meu querido Adrián, deixadevos de brinqueta. Se queredes xogar, dade roda na bicicleta. Ti non queres que os máis pequenos ao campo da festa vaian xogar, porque as pollitas como a ti querédelo pa mocear. Eu se quero mocear, sobre a man de facelo. Non fajo como a ti, que aínda xogas ao veo veo. As rapaciñas da comarca están todas toliñas por min. Cólganseme do pescozo porque che son moi bo bailarín. Serás bo bailarín. Podemos chegar ao trato, que nos aprendas a bailar aquí a máis de catro. Non hai ningún problema. O importante é pasalo ben, que nos xuntemos todos sempre e que non se lastime ninguén. Esas propostas que fas non che me disgustan nada. Meu queridiño Adrián, vouche aceptar a palabra. A toda esta boa xente, esperamos que vos gustara escoitar a estes rapaces esta súa parrafada. Chocaremos as espadas, como xe da tradición, dando un viva aos carnavais e a todos en reunión.